Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro, programa que comeza, como sempre, cos saúdos a todos os que nos seguen a través de Correo Televisión, a través de Radio Obradoiro e a través do canal 27 Barbanza. A xornada deixanos a primeira sesión de control o presidente da Xunta, na legislatura que ven de comezor, unha sesión quente, con exabruptos, con chamadas a orde por parte da presidenta da Cámara a deputados da oposición. No Parlamento comparecía por primeira vez o novo Conselleiro de Economía e Industria para falar da arbitraxe no caso das preferencias e precisamente as protestas dun grupo de afectados por este produto pois motivaron a suspensión dun, do pleno durante uns 15 minutos. Oxe, temos que falar de novo de Nova Galicia Banco, deste asunto das preferentes e tamén da Comisión de Investigación que ven de crear precisamente o Parlamento para saber que pasou cas caixas de aforros pero hai outros temas, por exemplo ese acordo entre Ciu, Esquerra Republicana para a gobernabilidade en Cataluña ou o primeiro aniversario da chegada de Rajoy a Moncloa e todo, pois, non unha semana na que seguimos escoitando voces socialistas falar da renovación que teñen que acometer o PSDG e o PSOE. Oxe sentan con nosco a mesa do Faradoiro, o Catedrático de Economía Aplicada da Universidade de Compostela, Luís Caramés. Que tal, Luís? Benvido un día máis. Hola, boa noite. Acompáñanos tamén o sindicalista Xamaría Castro. Que tal, Xamaría? Benvido un día máis. Boa noite e o abogado Daniel Neira. Que tal, Daniel? Hola, Benvido hola. tamén a Faladoiro. Bueno, antes de falar sobre Nova Galicia Banco, que é un tema estrela da semana, quería pedirvos unha reflexión sobre o que parece que vai ser habitual nesta legislatura que vende comezar no, no Parlamento Galego. Non Falaba eu dunha sesión bronca, unha sesión quente, con exabrutos, con, con insultos que tamén se chegaron a escoitar na Cámara, semella que a presidenta Pilar Rojo vai ter máis traballo que na legislatura pasada. Non? Eu que os quero preguntar, e se credes que os cidadáns entenden isto, que, que o poden xustificar xustificar polo clima social que hai de preocupación, non? Ou, ou se non o entenden, ou se queren unha cousa distinta na, na, no Parlamento. A ver, por exemplo, xa María. Bueno, a mí me parece que, que o Parlamento debe expresarse os problemas que hai na rúa. Agora, ben, unha vez sentado isto, a mí me parece que nunca se debe perder as formas, non? E entonces aínda sin coñecer a fondo porque surgiron os, os problemas, parecía que había tamén público que tamén estaba un pouco eh descontento, no, uh -huh. incluso pode ser decirse saltado en algún caso, uh -huh. pero que os parlamentarios a mí me parece que deben guardar as formas, poden ser duros no no que digan, pero en todo caso, eu creo que non debe procurar evitarse eh o de recurrir ao insulto, no? E entonces, bueno, pois pues, eh Eh, eh, a iso hai que chamar a propia presidenta do Parlamento que cuide isto, pero tamén ao conxunto dos, dos parlamentarios. ¿no? Bueno, non sei se concordan, non... Daniel, ou o profesor Caramés. Si, sí, pero... totalmente, non hai no outra opinión. É a parece que este, esta legislatura, os cronistas parlamentarios, iban a tener bastante trabajo en relación con as opiniónes e as distintas sesiónes que van a ser movidas en... En las expresiones y en los, no sé decir abruptos, pero sí en la manera de, de mostrar los pareceres de los distintos grupos parlamentarios. Pero lo que sí que es cierto es que en la sede parlamentaria hay que guardar una serie de formas. Hay unos, un rigor que se exige a los miembros eh, que se debe respetar eh, sí o sí, ¿no? más allá de los pronunciamientos y la defensa de los, de los criterios de cada uno, que pueden ser más o menos vehementes. pero las formas nunca se deben perder, creo. Yo. El profesor Caramés, imagino, por lo que o coñezo que é un pouco na mesma liña. Si, sí, por supuesto, na mesma liña, pero eh eh eu creo que mm, na nosa tradición parlamentaria, tanto no Parlamento español como nos Parlamentos autonómicos, hai na memoria eh histórica un pouco eh o o recuerdo de de, de do, do parlamentarismo da república, non? onde eh, probablemente foi un parlamentarismo den logo moi brillante, eh pero ás veces eh case que con certa violencia, non? E entón eh, cando se resta, eh, cando volta a democracia, pois eh os post, os propios regulamentos dos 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 parlamentos son unha especie de corsés, de tal maneira que eh tratando de impedir eh cousas probablemente semellantes que se ocurriron no Parlamento Galego, acabaron por eh, deixar demasiado frío todo, mm. non? E demasiado regulamentado. Non? Claro, entre un extremo e outro está a propia vida eh, e a vitalidade parlamentaria. Eu creo que algunha exaltación pois, non pasa nada, algunha brillantez, eh, bueno, o gallá, moita brillantez, eh, pero cando se pasan algúns límites, eh, pois é eh, moi malo para a imaxe do Parlamento, moi malo como exemplo para o conxunto da sociedade, e, dende logo, non debería ser algo que ocurrira con frecuencia. Algúnha vez pode pasar, pero a mí non me gustaría que no Parlamento Galego, como en outros parlamentos, do Estado, pois, se tuveramos imaxenes, como a veces vemos, de parlamentos, alguns parlamentos, algúns sesións parlamentares latinoamericanas, ou algúns do sudeste asiático, etcétera, onde, a verdade... Si, recentemente xa tuvemos algún non? ...calquera cousa menos o diálogo, non? Polo tanto, tanto aqueles que teñen que velar por o cumplimento do regulamento, como os parlamentarios, en primeiro lugar, xa non digamos os convidados, non? pois deben de saber que aquel é a casa da palabra, a casa do debate, a casa do diálogo, a casa de facer as leis, pero non é eh, ningún, eh, ningún lugar para facer liortas, nin ningún, como se día antes, lavadeiros, onde a veces a xente se saía un pouco de nai. Sí. Eh, Por tanto, nese senso, me parece mal. Ahora, sin sacralizar demasiado o hieratismo, decir, que todo ten que ser pois, justamente medido, non, que haxa vida, é unha cosa que haxe a vida e outra cosa extralimitarse que, por outra parte, non leva a ningún sitio, non? Porque o que leva é que se suspenda a sesión, a que... Bueno, é posible que algúns, non digo neste caso, pero outros, o que queren é precisamente que ocurra eso, non? Pero hai que tratar de que eso non ocurra por propia responsabilidade dos grupos parlamentares e tamén da propia presidencia da Cámara. Bueno, A mí o que dice Luís, unha parte da que decía da que decía el de que um, o Parlamento de todas formas ten que ser o suficientemente flexible para que teña vida, a min tamén me parece moi importante, porque o Parlamento pode ser un mal, un mal exemplo, pois porque se den incidentes, insultos, de que se este marchando a xente, xa non, digamos, se si pasa a maiores, non? que esperamos que non pase, porque afortunadamente a iso non chegamos, como tamén que se algo pois, tan aburrido e tan tal, que tamén mm, acaba distanciándose da propia población. Non? E esa tamén é unha forma, son dúas formas... Eh, aparentemente distintas, pero que ao final coas dúas se consigue o mesmo, que é distanciar ao Parlamento do que é a... De que son os ciudadanos. Uh -huh. Bueno, pois pues dicía eu que no Parlamento comparecía hoxe o novo Conselleiro de Economía e Industria, Francisco Conde, para falar da, da vía das preferentes, dicía que 11.000 afectados recuperaron xa o que investiron, uns 200 millóns de euros, e dicía que este había vía adecuada para resolver este problema e que, de feito, Galicia fora pionera nalgo que agora estaban imitando outras comunidades e o Estado. Escoitamos as súas palabras e a volta comentamos. A opción de arbitraxe tense demostrado que é a vía adecuada para defender os intereses dos aforradores que sufriron unha comercialización indebida. Opción que agora, unha vez que a Xunta de Galicia insisto, foi pionera e liderou este proceso, eh, outras comunidades autónomas como Cataluña, nos ten pedido asesoramento para poder activar a arbitraxe en, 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 no caso de Cataluña Caixa. E onte mesmo o propio Ministro de Economía xa anunciou que vaise a promover arbitraxe na aquelas casos de comercialización indebida en Bankia no pues aí estaban as palabras do do conselleiro, palabras que non convenceron os afectados por preferentes que estaban precisamente na tribuna de de convidados, non? E que din que ese arbitraxe non é para todos, e que eles en todo caso pues non van a aceptar esa quita do do 40%, bueno, que anunciaba onte o, o ministro de Quintos. Hai moitas noticias relacionadas estes días con Nova Galicia Banco, bueno, pues esa valoración que facía o Frob, que vai quedar con 100% da, da entidade, co que perden a súa participación Nova Caixa Galicia e os os empresarios que que ali investiron e logo está tamén o asunto da comisión de investigación que se crea no no Parlamento. Bueno, quero pedirvos vos opinión sobre todos estes asuntos, vou empezar polo catedrático polo profesor Caramés porque é o que toca, el xa sabe que que é o que lle toca. Sobre todo estes asuntos, bueno, un pouco a veces eh, confusos son para os cidadáns, non, cidadans, claro, non tens que é un feixe de asuntos todos eles moi, moi, que varía moito tempo, non? Bueno, no? pues, Pero bueno, en primer lugar Me alegro de coñecer ao enmáximo o, o consello de economía que lle desexo moitos éxitos. Eu creo que o mellor a ver un novo goberno pois volvín a a regrupar a economía federada, pero vexe que non, e que este é a persona. Eh, bueno, e, cando fala desto dos preferentes, é verdade que estes días na os días ou hoxe, máis onte, parece que hai unha gran novidade porque van que vai facernos o equipo, non se está facendo aquí. Que é un arbitraxe, que é un arbitraxe que eu creo que é un método moi eh, adecuado para tratar de resolver problemas daquela xente que ademais foi enganada de unha maneira eh, pois eu creo que delictiva eh, para estar ahora enganchados nun, nun asunto onde desde un punto de vista legal e formal pois lle din é que vostedes son parte do capital e como son parte do capital e o que ocurre con estas entidades e o que ocurre, pois entón teñense que comer parte daquelo que pensaban que era seu e o resulta que non é, non? Claro, é verdade que aí non todo o mundo era igual de inocente, porque eh, sempre hai xente que pensa que máis lista cos outros e que el, a que esa xente lle dan pois, eh, pesos a catro pesetas das de antes, eso iso non é así, pero a verdade é que tamén é certo que no arbitraxe debe ser difícil distinguir unha xenda da outra. Pero ese é un mecanismo que funciona, que está funcionando, e que no caso de Nova Galicia Banco se non se puso antes en funcionamento foi por, porque as autoridades eh, europeas non uh -huh. deixaron eh, comenzar a, a tomar este, este camiño. Eso, Eso por o respecta... banda va, vale. eh segunda porque banda. Son por outra banda era o para, vamos, asunto a, a, valoración, a valoración, a valoración ese barato de 3.091 millóns de euros sí. ese esa operación acordeón, non, que para moita xente son Hay que termos que, que, no, que, que son confusos. Que pero... eu creo que desde que se comezou todo o proceso En que xeiron tantas sorpresas en que eh o que parecía que estaba ben non estaba tan ben. Mm. Eh algunhas outras cousas ligadas a o estamento directivo da, destas de caixas, o certo é que eu creo que con Nova Galicia Banco eh, cecais porque non somos sistémicos na xerga este que se fala agora, dicir, se formos Bankia, pero por favor, se Bankia é un, un burato preto, un burato negro, é algo monstruoso, non? nós non temos eso, ni moito menos eu sigo pensando que temos unha entidade viable que hai que deixar traballar os gestores que están agora, que seguro que van a levar bon a porto, e teñen cinco anos para facelo uh -huh. pero eh, neste proceso eu creo que sucesivas valoracións eh, acabaron despistando o personal porque eh, as sucesivas valoracións foron tan dispares uh -huh. que é moi difícil poder desde afora, sin estar eh, metido no no cerne do problema, eh, sin ver o polo miúdo, pois eh, saber se está ben nostre. A min parece, personalmente, que é unha población eh, extremadamente eh, alonxada da realidade, moi negativa, non? E tampouco me gusta cando escoito falar ao ministro de Economía con ese distanciamento tecnocrático de Nova Galicia Banco, porque este país é un país que co aforro da súa xente construíu unha entidade financeira que é unha entidade financeira que, ten, que sigue tendo unha lealdade da xente que ten ali os seus aforros moi importante e que merece ter un banco na súa comunidade. Por lo tanto, o señor de Guindos que cumpla coa lei, pero que respete a xente que está tratando de sacar o, o banco adiante con moi bo criterio, traballando ben, e sin pensar que como é un banco de Galicia e que non, quero dicir, un banco dun territorio que non é Madrid, pois que eh, é menos importante, eu creo que neso os galegos que non sempre somos moi solidarios con nosas cousas, devimos ter en conta que que anque agora sea un banco e non sea unha caixa, é máis importante que o banco sexe un banco que está en Galicia que que non estea, non? É que acabe sendo pois parte un banco moito máis grande dun ou dunha multinacional. Eu non sei se queda algo máis. Queda algo máis, pero deixamos ah, a sí, verdade, a e logo e logo, logo o asunto voltamos. da comisión. Vale, vale. Eh, Daniel, Daniel, deixá María o respecto do que apunta o profesor Caramés. Sí, Si, sí, Mira, empezando polas preferentes. A mí me parece boa a solución do arbitraxe. En primeiro lugar, porque é imposible aplicar o mesmo a a todos, non? Entonces que se si se dice, vamos a decidir isto con carácter xeral. Eu creo que non é o mismo unha persona que, que foron engañadas, se xamos claros, eso consta, eh, non sei cantas serían, pero, pero que houve xente que foron engañadas, eso non cabe duda, que outra persona pois, que emprende esa inversión como se si fai calquer outra, eh, ponendo os casos extremos, que seguro que logo hai, hai estados intermedios aí, non? e entonces é pues, eh, pues eso no, y entonces eh, o que se debería era favorecer iso con todas as consecuencias e me y me parece que eu por lo menos non vexo outra saída. Eh, posiblemente que a, a xa quen quen a ver, pero se si a veen pues, que digan cal é e que e que apliquen porque o que non podemos é eh, seguir con este tema prolongando, no. E despois o outro tema. Aquí no en todo o proceso de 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 nova de, de nova Galicia, de de nova Caixa Galicia eu teño a impresión de que aquí se emprenden salidas e alternativas as que logo parece que non se lles dá oportunidade ninguna, non? porque enseguida nos dá a impresión, eu polo menos tal como o vexo, non? de que de repente se cambian as reglas do, do xogo e parece que eso non vale, porque como antes estaba fulanito e ora está menganito, pois xa hai que aplicar outra cousa. Parece como se estuvera aí algo escrito de decir, mira, aquí o que teñen que desaparecer as caixas e, e deixémonos de bromas, non? E aínda reconecendo, ademais, que, que igual non hai outra salida que, que desaparezcan as caixas tal e como eran anteriormente, pois había a posibilidade desta outra, eh, desta outra salida que se estaba dando, non? De unha entidade bancaria arraigada en Galicia, mm. pero parece que non a queren. E decía antes, Luís, unha cousa de que os galegos somos pouco solidarios. Eu tamén vou dicir que os galegos somos desconfiados tamén. E a veces acertamos ao ser desconfiados e a mí me dá impresión de que ao final vai acabar habendo un trato de favor eh, de Bankia con relación a, a entidade de, de, de aquí. Pero bueno, pode ser eso, que respondo a, a ah, desconfiados que somos os galegos. En todo caso como seguirás vindo, xa teremos ocasión de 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 comentalo e agardemos que que non, non. A ver, Daniel. No, simplemente apuntar en relación con as preferentes que eu creo que desde o punto de vista da normativa comunitaria si sí, aí va se va a encontrar un un freno importante, ya non solo a los a la aos próximos que que opten por esa vía, sino posiblemente a entidades que agora eh adivinan que esa opción es es, es posible, es viable sobre principalmente en el 100%, en el conjunto de, las, de, de, de la acción. Y en relación con la noticia de hoy del FROP, pues eh, hay dos lecturas, una clave externa que la anunció perfectamente el, el profesor, en relación con la normativa vigente, con la ley de los mercados, con la defensa que se hace desde Madrid por el ministro de Guindos del en teoría cumplimiento estricto de las normas y que ya sean por crisis internacionales, las subprimes o el cambio climático, hemos devenido en esta situación. Y, y otra que es la que nos afecta a nosotros, que es en clave interna y es cómo vamos a ser capaces de defender, si es posible, si todavía estamos a tiempo, que exista ese instrumento que de alguna manera, eh, no sé si la palabra amparo es un poco grande o no, pero eh, sirva como dinamizador de esa, de, esa, de esa cultura empresarial que existe hoy aquí, ¿no? y tampoco quería dejar de apuntar el, un poco el papel en el que quedan esos inversores los cuales fueron re, relativamente convencidos para apostar por la idea de la fusión ya hace tres años y que hoy eh, pues se quedarían de una manera ojo evidentemente ya era previsto pero que con la cara un poco, un poco cruzada ¿no? bueno eso eh, sí sí Luis, profesor adiós. Sí, eh, no hay que esquecer que sobre Eh, o que queda de, das caixas, que é un proxecto eu acho que viável de, de banco, teñen postas as miradas moitos, non? Mm. Decir, que é un bocado apetecible. Mm. E se se poden quedar por un euro, pois claro, entón eh, eu me imagino que as presións sobre aqueles que toman as decisións son moi fortes. Non? Por lo tanto, tamén o papel o presidente Feijó eh, que eh, en todo este proceso eu creo que unha, unha postura eh, non sempre comprendida, pero bastante explícita e clara é importante, é mm. dicir, que o seu peso dentro do partido ten que ser importante para que eh, aqueles outros que tamén teñen peso dentro do partido, que teñen outros intereses mm. do punto de vista financeiro, non acaben por levarse o que debe seguir sendo un banco galego mm. que No, a mí me parece que clave como di Luis, a posición de Feijó, e a mí me gustaría tamén que fora clave a pues, actitude que houbera aquí en Galicia, pero tanto a nivel de representacións como a outro nivel. E, ademais, hai que ver eso tamén, que, que houbo entidades que tamén que neste período intermedio pues, apostaron ¿no? pola por continuidade, e que tamén se van a quedar aí con unha inversión que fixeron e que, e que non lle vai a quedar nada, ¿no? Por lo que... E, e dende logo, e que... eu, eu, sei que os galegos non son así, porque a veces dá impresión de que, de que como nos gusta tanto ir aos entierros, porque non é que nos guste, somos tan solidarios nos, enterros, nos entierros, non? Non hai ninguén, non hai unha casa que non vai ao entierro, é, ten, ten que ir. Eh, pois tamén están ben as bodas, E tamén están ben celebrar éxitos, non mm. só en tiempos. Porque, claro, é moito mellor tratar ben o que morreu antes de morrer que cada unha vez que morreu, porque unha vez que morreu e, hai a veces un certo regusto por decir, bueno, pois, pois sí, pois vamos a enterrarlo, non? e e despois de enterrado, isto resucitarlo é moi complicado. Mm, mm. A veces dá milagres e aquí non se van. Mm, efectivamente. Mm. Bueno, quedábanos o asunto da comisión de investigación. Tamén quero preguntarvos, non, se credes que vai servir para algo. Onte teñamos tertulia de xornalistas e aquí decían claramente, pois pues, servirá para que se entreteñan os señores deputados. Eu non sei se vos ovedes así con tanta claridade ou agardades algo máis desa comisión de investigación. A ver o, o letrado da mesa, a ver que di. Pues, es, bueno, podemos esperar eh, muchas portadas. Milagres, como decía Luis. Mu Muchas portadas de periódico, <laughs> posiblemente, porque de hecho los miembros de la comisión son representantes insignes dentro de cada grupo parlamentario. Pero los efectos, que al final es lo que nos puede importar a nosotros, a los ciudadanos de a pie, los efectos de esa comisión de investigación, por su propia naturaleza, evidentemente, no eh, dejan bastante que desear. ¿no? Tanto la Constitución como el reglamento interno de la Cámara recogen la posibilidad de que se constituyan esas comisiones. Pero el resultado, el dictamen de esa comisión, que finalmente tendrá que ser aprobado por la Cámara, eh, no tiene ningún tipo de vinculación ni exigencia ni de cara a los tribunales, ni de cara a ninguna resolución de esos, de esos mismos tribunales. Si acaso sí podría servir como una simple, bueno, simple entre comillas, comunicación al Ministerio Fiscal, de circunstancias que ya están en otro orden, ya están en Son Judice, con lo cual los resultados o resultados de las investigaciones, pues efectivamente yo creo que quedarán en nada. En eh, su contrario, sí podrían servir para exigir una serie de responsabilidades políticas. Una comisión de investigación, mmm, insisto, por su propia naturaleza, sí, más allá de poder exigir responsabilidades civiles y penales, sí se pueden exigir responsabilidades políticas. Pero en el tema en el que estamos, responsabilidades políticas, considero que es un tema lo suficientemente sensible para que posiblemente sus señorías no, no lleguen hasta el final. ¿no? Bueno, ¿Y llegaremos a saber algo que no, que no, que no saibamos sobre este, sobre este asunto? A mí me parece que, eh, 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 como Daniel, hai, hai unha experiencia bastante negativa das comisións de investigación e hai especialmente mala aquí en, en, en España, vamos, eh, en España e, e por derivación no que no, no conxunto no, das comunidades autónomas. Porque eh, a mí me parece que se vai con apriorismos, non? Eh, aí si cada un vai mm, exclusivamente coa posición do, do, do seu partido, o digo, que a mí me parece moi ben, é eh? que cada un este identificado co seu partido, pero unha comisión de investigación debe ser fundamentalmente para investigar, é dicir, para coñecer a realidade. E a mí me, parece que se si os seus membros non se sitúan en esa clave, pouco vai facer unha comisión de investigación. Mm. Luis, alguna suxestión que facerlle os... non, ninguna, ninguna. Os deputados? Eh, simplemente que hai países como Estados Unidos, eh, onde as comisións de investigación teñen consecuencias, e hai un, toda unha historia de comisións de investigación en España sin ninguna consecuencia. É dicir, que só vale para, para que se tiren os trastos á cabeza uns aos outros, para que os xornalistas en, entretidos e que os xornais eh, traian información sobre a talas comisións. Pero ao final impónse sempre a aritmética parlamentaria, por lo tanto, xa se sabe ao principio que vai a ao final. E, e, o que dicía ahora Xanmar, e de que, de que efectivamente ir abertos a, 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 a encontrarse con que un está buscado que é o que se vai encontrar na comisión en función deso sí que aplicando os criterios de cada quen os criterios do partido, etc tomar unha decisión pero non ir xa previamente condicionados saia o que saia, que ademais a historia das comisións de investigación en España que non sai nada, que prácticamente non sai nada. Non? Eu creo que, por outra parte, as cousas son máis ou menos eh, coñecidas e eh, a única virtude que eu llevexo á comisión é que mantenha eh, acesa a, a chamada da preocupación polo, pola propia existencia do banco e que, polo tanto, que non haxa, pois, eh, ningunha anestesia na sociedade respecto a isto, non? Uh -huh. Pero, máis alá, eu creo que, bueno, pois non quero facer demagoxe, como se se cobran dietas ou non se cobran dietas, pero... Bueno, onde tamén se apuntaba iso, eh, eh, que sí. son cousas que xa hai non? No, e nestes momentos pero, parece pero, que... Pero, bueno, en sí, fin, non sei, eh, en calquera caso, ou se, ou se modifica o regulamento das comisións, E o funcionamento da comisión é de outro tipo ou a xente xa sabe que destas comisións non hai nada que esperar. Todos de acordo, non? Podemos marchar a pausa de publicidade, todos un pouco de acordo nese, sí. nese aspecto. Bueno, pois pues, facemos un pequeno descanso, volvemos de contado no Faradóiro con outras cuestións que esta semana tamén son noticia.